Ás veces a natureza sorprende. E me escribeu unha persona, ainda non lle contestei, pero mirei agora o correo, pasaba por aquí e dixe, vou ir. Me falaba do Castro, do Peneo dos Mouros. Estou en Salvaterra. E depois de subir, aquí aparece esta formación. Este é colosal. É curioso. Hai que traballar máis e investigar máis sobre o tema. Hai unha asociación que dice que está traballando aquí a Reo para pôr en valor isto. Vale, si por arriba que lín o mensaxero. Bueno, o tema eu dicía agora. Peneo dos Mouros. Sempre que algo asombra, sempre aparece a figura dos Mouros. Xa o comentado moitas veces. E isto realmente asombra. Porque esta pedra, fijarse, está unha mosa de toneladas e toneladas, está en equilibrio, aí bicando, nada, que dá a sensación que colles un ferro, faz un pouco de palanca e se desmorona toda esta colosal formación. Que casualidade, que cousa asombrosa. Os Mouros, dicía eu, os Mouros. Castro Peneo dos Mouros, Salvaterra. Teño que investigar máis, que aquí ten que haber moito material para compartir e disfrutar, claro. Vamos alá, a ver se non me perdo neste laberinto, porque os que viñan comigo pincharon por aquí abaixo. Andan aí, siguen vivos. Que é unha baixada importante, o vello pode ir al ojo, ou mellor que me quede aquí arriba.